E ti estuvestes con ele aí, Marita. Seguistedes a vosa vida, ademais. Sí. E volvestedes, como decías ti, a España, porque tiñades esa morriña. Sí. E collestedes un bar. Sí, en Villa García. Pero non durou moito a cousa aquí de volta. Non era unha maneira de criar, enseñar 3 fillos nun bar. Nos 80, cando estaba Villa García, rodeada do que temos, seguimos tendo, por non ter ganas de traballar. Porque, por favor, xente, escoitádeme, non matemos os fillos de nadie, nin os netos de nadie. Traballemos honradamente. Non é necesario andar en cousas iludidas. Marita, que non hai que decir polo claro. Marita, imos a centrarnos. Sí. Eu entendo a mensaxe que ti queres mandar e agradecemos. Total. Vale? Pero vos saístes de Vilagarcía. Sí. E de repente Marita, que xa estuvera en Estrasburgo, decide ...20 anos de non traballar con xente, me sigue buscando, pensando que vivimos a vivir a España e que vivo mal. Me viñeron a buscar desde Canadá o Hostal dos Reyes Católicos. 20 anos dispós de non falar comigo. Saber que quedei viúda e me buscaron hasta Santiago desde Canadá. E que ademais, cando chegastes alí, xa non che resultou tan difícil aprender o inglés. No. E tampouco o italiano. No, aprendín italiano porque como home me cantaban italiano. Ti disnos, os idiomas eu creo que eran o meu, dis ti. Sí, eu sí. Eu coidei unha señora italiana en Nueva York que é emigrante, nai de 5 fillos, 5 médicos. Porque estuvestes 15 anos coidando persoas maiores. Sí. 10 anos coidando de nenos. Sí. Pero que además facías de mestra dos rapaces, ti que non pudestes ir ao cole. Eu enseñaba a falar francés como unha vaca española. Falábamos francés, para eso fui contratada, para falar francés. Despois, bueno, falábamos español, falábamos galego, falábamos o que fixera falta. Porque a Galicia tiñala sempre presente, de tal forma... Sempre, que comemos pimientos de Padrón en Estrasburgo, en Nueva York, en todas partes do mundo que vivín, ali me levarei os pimientos de Padrón. Ti tiña os pimientos de Herbón plantadiños ali. Sí, sí. Túvenos en Estrasburgo, ou tuvémolos en Estrasburgo, tuvémolos en Nova York, sí. Pero terías a semente, que é o que levabas. A semente levaba daqui, sin que os americanos me viran, que non podemos... Ai, mi madre, como non lo traduzcan. Non podes pasar sementes para Nova York. E como facías para pasar a semente? Eu levaba nos zapatos. Pero non che mandaban descalzar no aeropuerto? No, nos zapatos, pero os que iban na maleta. Ainda teño outra anedota cando fomos para Nueva York. A ver se vai vir a policía á porta e nos vai deter a todos. O delito está prescrito xa. Cando non veu, non ven. Levábamos $5.000 en dólares nunha Biblia. En efectivo? En efectivo. $5.000. No, podes levar hasta 10.000. Non podes... Hasta 10.000 está permitido levar aínda hoxe en día. Nós levábamos 5. Metidos nunha Biblia, e cando entramos no avión, lle pareceu que levábamos un pouco demasiado con 3 criaturas, e nos din as azafatas, podemos levar algo dos equipajes á bodega. Onde vai? O bolso coa Biblia dentro, os $5.000 no medio da Biblia. Eu no avión debín de cambiar de color e me di o meu home, Mari, que pasa? Cambiouche a color dos pimentos de Herbón, Marita. Si, cambiou e dixo, Elías, os $5.000 van na bolsa da bodega. Non te preocupes, Marita, non te preocupes que nos roubamos, que os traballamos. Eses chegan a casa. E chegaron, gracias a Dios. Non hai que jardar se non roubas. Si roubas, jarda, porque o vas a perder. Pero é bonito como sempre levastes a Galicia no corazón, eh? Ah, que sí. Porque, bueno, todos os emigrantes, desde logo. E nos zapatos pimientos de Padrón.
Logo volves a Galicia porque vos xubilades, Marita. Vas ir á cárcel. Vou ir ao cárcere eu. No, me comigo aquí. Por qué? No. Pua. A ver, perdonademe. Si se levo a ti comigo, pasaría ben, de todas formas. Pasámoslo ben hasta na cárcel, non te preocupes que bailar vamos Mira, a bailar. Marita, volves a Galicia unha vez que vos xubilades, non? Sí. O teu home Sí, máis así ti. xa avanzamos, sí. Pero non estabades aquí de todo. Repartíades unha parte do ano aquí e outra parte Sí, en Nova York. 6 meses aquí e 6 en Nova York. Esa foi a miña luna de miel. Esa foi a luna de miel que vivín. 6 meses aquí, 6 en Nova York. O meu home douselle por poño a plantar viño, facía 1000 litros de viño, que el non bebía nin un vaso del. O bebía eu e borracha nunca anduven, que quede claro. Sí, no, a ver, estamos... Que non me collan medo para vir a vivir comigo, O que decimos... Non me emborracho, o que bebo decimos viño, pero sempre, non me con emborracho. moderación. Con moderación, eso mismo. Os mellores 10 anos da nosa vida, Os dísnos. millores. Os fillos traballando pola súa carreira, os 3 estudiados, 7 netos maravillosos, que siguen de maravillosos igual como empezaron a vida. Son orgullosa dos meus fillos e dos meus netos, e de meus irmáns, e de meus sobrinhos, e de todos de todas as persoas que me rodean. Marita, pero ahora estamos falando dese momento en que vos xubilades, o teu home máis ti, e o que ti o dicías antes, a vosa lúa de mel. Aí estabades vosos desfrutando da vida. Sí, xa eu non viña en terceiro, cuarto bebé, xa non pasaba a cigüeña, Xa non pasaba. xa non facía... Sí, totalmente, luna de miel, Pero esa lúa de mel veuse interrompida pola morte do meu marido, sí. pola enfermidade do teu home, Sí, detectaronlle unha enfermidade, sí, e fostedes a Nova York a pedir unha segunda opinión, sí. estivo ingresado na UCI 30 días, 30 días xustos. todas as noites ti dormindo con el, Sí, na UCI, pero sempre puden estar con ele, unha enfermera. ata o final. Hasta o Contasnos que foi, Sí. para que decilo, a peor época da túa vida xunto a perda, efectivamente, da túa nai. Sí. E desde aí non volvestes a abrirte ao amor, Marita, porque foi un golpe moi duro para ti. Tardastes tempo en E non creo que recuperarte. sea fácil.